Ata o 25 de abril poden inscribirse nunha nova edición da Pontevedrada a través do mail pontevedrada@gmail.com na 8ª edición desta iniciativa, unha actividade organizada por Asampo, a Asociación de Amigos da Pontevedrada, que partirá o 28 de abril ás 8 da tarde dende a Praza da Ferrería, en a que tamén colaboran tanto a Deputación de Pontevedra como o Concello da cidade. Polo tanto, eu simplemente quero decir como alcalde que me sinto orgulloso de que se chame Pontevedrada, que sea en Pontevedra onde se fai este acto solidario, que é un acto, ademais, que ten unha trascendencia indiscutiblemente que supera a trascendencia da propia cidade e da provincia, incluso de Galicia, porque hai xente de todo o Estado que ven a esta Pontevedrada, e, polo tanto, eso nos enche de orgullo a todos como pontevedreses e pontevedresas, que nos colaboraremos na medida do posible sempre para que este acto se celebre ou este evento se celebre con todas as máximas garantías. Unha cita que ten como fin potenciar a doazón altruísta de sangue, órganos e tecidos. Quienes están levando a esas inscripcións ven que son xa marchosas e marchosos que se inscriben na iniciativa por algunha razón de saúde de algún achegado, por alguén que requeriu de unha doazón de alguén descoñecido para recuperar a súa saúde. Co paso das edicións, esta xa é a 8ª, se vai vendo eso, non? Que a xente ve esta iniciativa máis aló de unha andaina de 63 kilómetros, senón por todo o que a motiva e por toda a simboloxía que, dende o primeiro dos pasos na ferrería ata o último que dá cada marchoso, aglutina esta iniciativa. O percorrido será o mesmo que doutros anos, saír da Praza da Ferrería en torno ás 8 da tarde para chegar á Praza do Obradoiro e percorrer deste xeito 63 km do camiño portugués. Os interesados poden realizar o percorrido inteiro ou soamente unha parte. O importante é colaborar e concienciar a sociedade da importancia que ten a doazón a día de hoxe. Y yo, de hecho, no conocía mucho la historia ni conocía entero todo lo que hacían, y a mí este año me han conquistado. Me ha parecido una de las iniciativas más bonitas que he visto en la ciudad, y pues yo estoy encantada de pertenecer a esta organización, a esta asociación, y me gustaría que se mantuviera y que cada año pues ver cómo va creciendo y ver como va aumentando. Debido ao crecemento gradual na participación, a Asampo estableceu que cada inscripción leve unha aportación solidaria de 5 euros, co fin de dar viabilidade a este evento. O importe recadado destinarase a dar soporte ás iniciativas solidarias que promove a Asampo durante todo o ano e tamén a colaborar con outros colectivos sociais que precisan axuda económica para desenvolver a súa actividade humanitaria.